Moi bo día a todos e a todas e damos logo inicio a rolda de prensa da dación de contas dos acordos de xunta de goberno e logo me poño vos a dispor para calquera aclaración sobre os mesmos ou outras preguntas sobre cuestións locais, nacionais ou internacionais. Como podes ver, é unha xunta de goberno con poucos asuntos. A semana que ven temos o pleno de orzamentos, hubo prioridades no que é o traballo administrativo interno da Casa e por lo tanto eu agardo que a partir do venres da semana que ven recuperemos o ritmo deste inicio de ano nos acordos de xunta de goberno. Os primeiros puntos teñen que ver con cuestións do campo urbanístico e son fundamentalmente unha denegación dunha devolución do aval solicitado por Construcciones La Rosaleda por unhas obras, a execución dunhas obras da urbanización do SUM 12 que está en Lamas de Abade. Os informes técnicos indican que ainda quedan cousas pendientes e pequenos flecos, polo cal non corresponde de momento facer a entrega do aval hasta que estén rematadas e por eso hai unha denegación. Hai tamén unha situación vencellada dunha actuación urbanística de Movisa, a xa extinta Movisa no 31 de xaneiro de 2011, onde Movisa liquidou unha serie de obras de urbanización do polígono 1 do sub 2 de Corners coa empresa Estraco, pola cal saía a pagarlle ao Concello a empresa Estraco 232.000 euros. A empresa de alguna maneira presentou un recurso por vía judicial que obrigou ao Concello a volver a presentar a mesma cantidade, pero de alguna maneira xustificando aos 232.000 euros e desglosando e motivando a cantidade que o Concello aínda lle deuda a esta empresa polas obras que se fixeron na urbanización do polígono 1 do sub 2 de Cornes. Hai tres liñas de transporte que son concesións autonómicas fora do que é a concesión do transporte urbano que afectan a empresa Garabanxa, Aucasa e Hermanos Ferrín, que se prorrogan hasta finais do 2019. Estas son liñas explotadas por sentencias judiciais que quedan por fora do que é o contrato de transporte público municipal e que, mentras a Xunta non presente o novo mapa de concesións, o Concello que ten que facer é prorrogalas, e a prórroga hasta final de 2019. A liña prestada por Garabanxa é a que vai do polígono de Tambre á Rúa da Rosa e viceversa, a que presta Aucasa é a que vai dentro do centro da cidade coa Peregrina e coa extensión a Ponte Albar, e a de Hermanos Ferrín é a que comunica o centro de Santiago con Villestro. As tres se prorrogan hasta final do ano 2019. Hai tamén tes aí o resumo que o punto 6 quedou en riba da mesa e non te avisaron, non? Moi ben. Pois non sería pola cantidade de asuntos que foron hoxe, pero bueno, me saltou a... Nada, era unha acción de contas dunha adenda número 4 do convenio que ten o Concello coa Xunta respecto ás reanualizacións das cantidades que a Xunta dá para a redacción do plan especial. É unha acción de contas da adenda número 4, pero vai vir unha nova reanualización nunha adenda número 5 que se acordou sacalo da orde do día para dar conta da adenda número 4 e da número 5, que basicamente se trata de reanualizar as cantidades que a Xunta e o Concello destinan ao plan especial dependendo dos traballos presentados. É unha cuestión menor, pero non figura, quedou en riba da mesa para traer as dúas cousas conxuntamente. Hai tamén dúas correccións de erro formais, tanto da creación de listaxe municipal de propietarios de edificios residenciais implicados en actuacións para a súa rehabilitación como nun recoñecemento extrajudicial. En ambos casos é unha frase no primeiro e unha data no segundo. E logo hai un tema que non é menor, a implicación, a cuestión que ten que ver cunha proposta que se cursa hoxe dende Xunta de Goberno para intentar conseguir a cesión do uso gratuito por 30 anos das instalacións do complexo deportivo Fontes do Sar. E explico isto porque, é unha cuestión densa, intento ser mínimamente didáctico. A propiedade do multiusos é unha propiedade do consorcio,
que xa no 2000 lle encargou ao Concello unha encomenda de xestión. O Concello daquel entonces creou que a Sociedade Deportiva Xade, de maioría privada, un 66%, para xestionar tanto multiusos como outras instalacións deportivas, unha sociedade que dá servicio a 11.000 usuarios na cidade. Bueno, en estes momentos estamos cunha situación no que afecta ao multiusos xa dun envellecemento dos recursos que hai no multiusos e unha limitación temporal desa sociedade mixta en esa encomenda de xestión. E no seno do consorcio se abriu un debate de que para simplificar o que ten que ser o modelo de xestión do multiusos o millor era de alguna maneira intentar explorar outras vías que non foran a encomenda de xestión e que o edificio pasara a ser unha cesión de uso gratuito a petición que se falle por 30 anos para o Concello. Isto que facilitaría, simplificaría moito que a solución dunha cuestión que temos en estes momentos, non? E ten que ver que en estes momentos, a pesar de que o propietario do consorcio, como ten a encomenda de xestión, non fai obras no multiusos, e a sociedade que xestiona o multiusos, como ten unha limitación temporal e é de maioría privada, tampouco fai obras de actualización. Co cal, no consorcio, por amplio consenso de todos, acordamos simplificar a ecuación, solicitarlle dentro do Concello o consorcio de cesión de uso gratuita, co cal, se se concede e se tramita dentro do consorcio, o Concello podría decidir os vindeiros 30 anos que modelo de xestión quere para o multiusos, para actuar sobre el e para, de alguna maneira, actualizar os tempos que corren. É un proceso que se inicia hoxe con esta petición, logo calquer definición de modelo a futuro teria que pasar por pleno, e, bueno, aínda que está falado no consorcio, queda por ver agora se a Avogacía do Estado e o consorcio acceden a ceder o espacio de maneira gratuita o uso para o Concello de Santiago. E é o que se leva con esa proposta de solicitude de cesión de uso das instalacións do Complexo Deportivo Fonte do Sar, a solicitude por 30 anos o que se fai. Reafírmase que as instalacións destinaránse á prestación dos servicios públicos municipais de promoción do deporte, tempo libre, e que o Concello dispón dos medios necesarios para poder, de alguma maneira, xestionar en caso de darse esa cesión de uso durante 30 anos. Xa é municipalizar multiusos? É simplificalo. É simplificalo. Pero sí, non a xestión, pero sí. É que é un tema complicado, porque a veces cando se fala do multiusos a propiedade non é municipal, é do consorcio. E a encomenda de xestión, evidentemente, a través dunha empresa mixta de maioría privada, onde está o Concello. Pero claro, estes anos estivemos regularizando a sociedade Xade, que tiña as contas sen regularizar dentro do ano 2012, pero ten unha limitación temporal, co cal non se vai a facer nova investimento mentre non se aclare cal vai ser o modelo de xestión, e por outra parte o propietario é o consorcio. Entón o que se intenta é simplificar, é dicir, sacar o consorcio da ecuación, que o consorcio ceda uso gratuito 30 anos e que sexa o Concello que decida que modelo quere, tanto para as melloras como para a xestión. Sí, é recuperar un pouco de autonomía sobre o multiusos, porque hasta ahora estamos traccionados por unha sociedade onde non temos maioría e por un propietario que é o consorcio, que non é o Concello. E entón, bueno, hasta ahora funcionou ben, pero a hora de acometer melloras e de definir o modelo de xestión a futuro era moi complicado, porque estábamos entre dous vectores e é simplificar un. O consorcio ten vontade, de feito, no consorcio estamos os 4 portavoces municipais e falouse desta cuestión de cara a intentar, sí, recuperar un pouco, simplificar para poder que o Concello xestionar o multiusos. Canto pode prolongarse todo este proceso? Porque se non se van facer investimentos a rento... Bueno, estánse facendo algúns investimentos, non? O que pasa é que é certo que non a millor había varios problemas, non a millor na dimensión no que se necesitan, non? Incluso agora, para continuar co modelo de encomenda de xestión, o consorcio lle exixía ao Concello que a sociedade mixta, que é de maioría privada, fora de maioría pública, non? A futuro. E iso é moi complicado, porque un capital privado en minoría tampouco te pode garantizar un investimento nas instalacións do consorcio. Canto? Eu creo que a cesión de uso deberá quedar resolta ao longo deste ano, en caso de darse, non? E en caso de que os informes xurídicos o resolvan. Nos temos o límite temporal de abril de 2019 e iso nos permitiría definir o modelo de xestión. Pero eu calculo que habendo vontade por todas as partes e estando xa falado con representantes do Goberno Central, que son maioritarios no consorcio, da Xunta e do Concello, e tendo falado tamén cos 4 grupos,
pois o lógico sería que no 2018 que a cesión de uso quedara simplificada e se fora xa para o Concello de maneira gratuita por 30 anos, si pode ser. Ahora quedarán os informes xurídicos e a tramitación no Goberno Central. Sí. Bueno, onte o Consello da Xunta aprobou a creación desa comisión organizadora do Xacobeo. Quero saber que papel vai xogar o Consello nesa comisión. Bueno, nos fomos informados pola prensa nos últimos meses e fomos informados sí que se falou e debatiuse no propio consorcio da cidade. No consorcio da cidade está presente o Concello, que ten a presidencia, a pesar de ter unha participación de un 15%, está a Xunta cun 30% e o Goberno Central cun 55%. E no seu momento no consorcio valorouse que fora o propio consorcio quen exercera esta labor de coordinación, o que pasa que ali os representantes da Xunta de alguna maneira transmitiron que había vontade de crear este espacio de coordinación novo dende o Goberno galego onde estivéramos presentes todos. Esa é a información que tiñamos nas conversas dadas no consorcio. Que agardamos do mesmo? Bueno, pois agardemos que sexa un espacio de coordinación real de todas as administracións, que nos permita coordinar non só programación, sino esforzos económicos, sino duplicarnos ou non establecer de alguna maneira un modelo de sobrecusto de enerxías, me explico. É dicir, si entre todos planificamos a programación, os esforzos económicos, os grandes concertos, os grandes eventos, é moito mellor que si cada administración opera en paralelo, porque moitas veces corremos o risco de facer un gasto innecesario ou de solaparnos. Entón, agardamos que sexa un lugar que verdadeiramente non sea unidireccional e que sexa de coordinación. O Concello de Santiago exercerá como Concello, irá como unha oposición leal, queda por definir quen nos representará nese órgano de coordinación, e nós temos vontade de traballar como se ten feito co protocolo asinado ca Xunta para acondicionar os camiños ou con outras actividades. Eu creo que non se entendería que houbera competencia entre administracións para celebrar o 2021, senón que houbera cooperación. Nese senso, anunciouse unha figura que nos descoñecíamos, que é a do comisario dese lugar de coordinación con rango de conselleiro. Como Concello agardamos que ese perfil sexa un perfil que suscite consenso e que saiba de alguma maneira tecer esas pontes. Non temos nin nomes, nin ningún tipo de interese en condicionalo, pero sí que sexa unha persoa de consenso, unha persoa de cidade que entenda a importancia da celebración do Ano Santo e que sexa un interlocutor para todas as administracións implicadas. Quería pedirte unha valoración dos datos sobre a porto de Lavacolla. Pechouse en 2017 con un novo récord histórico, máis de 2.600.000 pasaxeiros, según confirmaba hoxe a ENA. Bueno, creo que son uns datos positivos, que poñen en riba da mesa varias cuestións. Por unha banda, pon en riba da mesa unha evidencia que vimos dun ano récord, outra vez na historia da cidade, dentro do tráfico aeroportuario, que chegamos por fin a unha cifra que eu creo que é importante, como a de 2.644.000 persoas, homes e mulleres, nese tráfico aeroportuario, pero sobre todo deixa tamén outro dato, que é o dato de que estamos, eu creo que, abrindo camiño nun dos retos de cidade para esta legislatura, que era o de poder desestacionalizar o turismo. O dato de decembro é un dato histórico, en un tráfico, estou aquí mirando as notas de pasaxeiros, de máis de 200.000 pasaxeiros, 200.982, nunca se alcanzou esa cifra. Supón, respecto a outro decembro, un 15% máis, e polo tanto unha cifra que esa sí que nos provoca satisfacción no Concello, porque sempre se falou da cuestión da desestacionalización. Nós tiñamos ou temos a percepción de que se estaba en estes momentos desestacionalizando o turismo por unha cuestión casi subxectiva, pero estes datos o confirman. E en estes momentos eu creo que o que a presencia de visitantes na cidade vai máis alá dos meses especiais,
e está moito mellor repartida no ano, non? Entón, por lo tanto, eu creo que hai satisfacción polas cifras históricas, hai satisfacción pola desestacionalización do turismo que representan estas cifras, e eu creo que todo eso tamén pon en riba da mesa unha necesidade que sigue sendo a de non deixar de lado a cuestión da gobernanza do turismo. Nos somos moi pesados con eso, ca cuestión da moratoria na concesión de licencias hosteleras, ca cuestión da tasa, pero creemos que este é un debate que chegou para quedarse, que estas cifras son récord este ano, foron récord o ano anterior e van a levar, pode haber algunha variación, unha tendencia ascendente até 2021 e que estamos de alguna maneira obrigados a seguir falando de gobernanza do turismo. Onte o BNG denunciaba que a flota de autobuses presentaba demasiadas deficiencias e falaba tamén dun abandono do mantemento e instaba ao Concello a que pedise a TUSA, a concesionaria, que tome partida nesta situación que consideran extrema, non sei como consideran. Bueno, eu intento medirme por unha posición de responsabilidade e non xerar alarma, non? E ponderar as cuestións, e me explico. A ninguén se lle escapa que a flota de autobuses é unha flota envellecida porque estamos nun proceso de remate de contrato e de inicio de licitación dun novo contrato onde vai haber a entrada dunha nova flota de autobuses na cidade, pero aínda así gustame ponderar as cousas que se fan e non xerar alarma gratuita, e o digo, é dicir, a información na que asentan a iniciativa BNG e a denuncia que fai é de abril de 2017, está descontextualizada no tempo, porque dende entón introducíronse autobuses seminovos, creo que nunha cifra aproximada duns 10 novos, e de alguna maneira estreitáronse o que son os controis rutinarios da empresa TUSA sobre a seguridade dos mesmos, non? Polo tanto, hai un recoñecemento de que hai un envellecemento da flota, iso non se pode ocultar, pero as cifras que se dan non son axustadas, e eu creo que un pouco de rigor tampouco estaría de máis, vale? A hora de xerar unha situación de alarma na cidade, non? Porque introducíronse autobuses con moito menos kilometraxe ao longo destes meses e extremáronse os controles, vale? Cando se solucionará de maneira definitiva a situación? Pois ca adxudicación nova, onde entre a nova flota de autobuses. E, mentras tanto, teremos unha flota envellecida, sí, pero TUSA estará vixiante e a propia empresa está introducindo, diante do grado de deterioro de algúns autobuses, como veu facendo estes meses, autobuses en un estado de mantemento moito mellor, vale? Por lo tanto, eu creo que hai que ponderar esas cifras e non chega con largalas na prensa e que hoxe a xente mire o número de autobús que perden aceite no titular sin ser axustado ao que é a realidade nestes momentos, non? Eu creo que hai que ponderalo. A xente non se pode ocultar que a flota está envellecida, pero tamén hai que darlle estamos en xaneiro de 2018, non vale con dar os datos antes de que se introduciran variacións na flota e nos controles, porque entón non estamos recoñecendo os acordos de Xunta de Goberno que eu mesmo comuniquei aquí nesta sala de prensa. Alguna cuestión máis, donas, cabaleiros? Bueno, pois teñan unha boa fin de semana, que non vos colle moito a gripe.